Óscar Losada e Alba Ceide presentaron a súa novela gráfica A tese de Margot, en Ribeira. Os autores afondan na trayectoria da investigadora Margot Exponer. O Centro Cultural Lustre Rivas foi unha vez máis o epicentro da cultura de Ribeira, onde abriu as súas portas para a presentación da novela gráfica A tese de Margot, de Alba Ceide e Óscar Losada. É unha obra biográfica coa que queren achegar a vida e a trayectoria da filóloga alemá Margot Exponer, quen investigou a lingua galega a comezos do século XX, pero preséntase dunha maneira diferente, xa que vai da man da debuxante de banda deseñada Alba Ceide e do xornalista Óscar Losada. Pensei que sería moi importante dar a coñecer, porque moitísima xente non sabía quen era, eu mesma tampouco, e logo investiguei tamén un pouquiño pola miña conta, e todo iso fíxome querer facer esta historia porque creo que é moi importante. E aí podedes ver o que é o primeiro retrato de Margot, que todavía é moi realista porque está baseado na... Bueno, somente sabía 2 fotografías de Margot disponibles porque ela lamentablemente foi asesinada polo réxime nazi e trataron de destruir toda a información que había sobre ela. Entón, pois non é que haya demasiado, que esa era unha das dificultades tamén para busca referencias visuais. A través das páxinas deste cómic, o lector acompañará a Margot nas súas viaxes por Galicia nos anos 20. É un exemplo de amor ao noso idioma. Por lo tanto, eu creo que temos que estar sempre moi agradecidos, porque ela mergúllase no galego antigo, no portugués, e dai ao final, despois de moito traballar, sai unha tese, que é a nosa ESO, a tese de Margot, a tese protagonista, porque ela vai ser coñecida aquí por isto, onde desenvolve, xa está considerada a primeira tese universitaria do idioma galego, e isto que faga alguén de fora, pois un queda abrallado realmente dese tipo de situacións, e non podo por menos que agradecer dende a distancia a unha muller como Margot que fixese ese traballo. Entre os dous impulsaron a creación dunha novela gráfica na que recollen o traballo desta filóloga alemá no referente ao seu estudo do galego. Pensei que sería moi importante dar a coñecer, porque moitísima xente non sabía quen era, eu mesma tampouco, e logo investiguei tamén un pouquiño pola miña conta, e todo iso fíxome querer facer esta historia, porque creo que é moi importante. E aquí, por exemplo, podedes ver o que, o guión de Óscar, os primeiros bocetos, como foi un pouquiño o proceso, el pasoume o guión, eu lín, gustoume, tanto a historia en sí e tamén como está desarrollado, porque está dun modo bastante didáctico, tamén para o público juvenil e adulto tamén, pero dunha forma didáctica. A concelleira de Lingua de Ribeira, Juana Brión, afirmou que é unha lectura moi interesante e amena para todos os públicos, sobre todo para o juvenil. Tamén é un exemplo para ver que a banda deseñada en galego tamén se fai incursión aquí e máis, que vai acollendo máis coñecemento, non? Entonces, nada, darnos as gracias a todos para que coñezamos un poquinho máis a historia de Margot. A paleta de cores que usa Ceide na novela gráfica é variada, xa que cando a historia transcorre en Galicia loce máis alegre, mentres que a da Alemaña é máis sombría.